E para rematar, temos por aquí o Alnus glutinosa, o último dos xéneros pertencentes ás betuláceas que máis doadamente podemos atopar pola nosa rexión. Como podemos ver, son árbores que poden chegar ata un porte moi alto, ata uns 20 metros de altura, cun tronco bastante grosso, cunha cortiza, o que sí, moi finiña. Son os chamados en galego ameneiros ou alisos en castelán. As follas, de novo, son moi semellantes ás dos abelaneiros, ás dos avellanos. Maila pesares de que non son acumiadas. Se vos fixades, temos unha folla de abelaneiro tal cual, mais sen cumio, sen unha pequena protuberancia apical. E máis, é o contrario, estas follas, cando chegan ao cumio, máis que facer unha protuberancia, fan unha hendidura, o que lle dá un certo aspecto acorazonado, verdade? De novo, por esta forma redondeada, son suborbiculares, truncadas por este corte que teñen na parte superior, máis que acumiarse, trúncanse, e están doblemente dentadas. Temos dentes dentro dun mesmo dente, como se pode ver moi facilmente na imaxe. E aquí nestas imaxes vos presento as flores masculinas, femininas e os pequenos conos que xeran para protexer as sementes. Se nos fixamos na imaxe da esquerda, os amentos masculinos neste estado aínda están moi verdes, moi maduros, non son tan longos como os dos bidueiros nin os dos abelaneiros, son un pouquiño máis curtos, e o que sí que teñen aspecto de floreciñas, quedan un montón de anteras e de estames ao aire, moi dispostos para que o vento arrastre o polen, como vemos na imaxe da dereita, as flores femininas son prácticamente iguais ás do abelaneiro, son uns pequenos estigmas vermellos que están na base das anteras dos amentos masculinos, e pola contra os conos que xeran, as pequenas piñas, sí que son un pouquiño máis pequenas que as dos bidueiros, teñen unhas brácteas un pouco máis separadas entre sí. As dos bidueiros son máis membranosas, máis longas que anchas. Estas son máis pequeniñas, máis anchas que longas, con as brácteas máis lignificadas, que protexen un pouquiño máis a semente ata que madura, e permiten máis a súa caída que o seu desplazamento polo aire. Porque se nos fixamos nas sementes, de novo temos aquenios, temos froitos encapsulados nunha pequena membrana dura que racha para liberar a semente do seu interior, e tamén teñen unha sámara, pero unha sámara moito máis pequeniña, moito menos preparada para o seu arrastre polo aire. Como podemos ver na imaxe, son unhas sementes de apenas un par de milímetros de anchura, de tamaño, que pesan un pouquiño máis, que non teñen tanta capacidade de ser arrastradas polo vento, caen máis preto que as dos outros árbores que víamos antes, non?